No competitivo mundo do turismo, os datos son o compás que guía cara ao éxito empresarial. Saber que acontece no teu sector e como se comporta o teu negocio frente á competencia xa non é unha opción, é unha necesidade. Por iso, o Clúster de Turismo de Galicia preséntache Simada, a ferramenta gratuita que pon a túa disposición información valiosa e estratégica para tomar mellores decisións. Con Simada poderás coñecer os prezos do teu entorno, os niveis de ocupación e reservas, o rendemento dos teus canais de venda e moito máis. Todo para que comprendas mellor como funciona o teu negocio en relación co teu mercado. Ademais, podes estar tranquilo. Os teus datos estarán protegidos cos máis altos estándares de seguridade e confidencialidade. Lembra, Simada é gratuita para todas as empresas interesadas que compartan os seus datos. Porque xuntos facemos do turismo en Galicia un sector máis forte e conectado. Con toda esta información, aínda non ves as vantaxes de unirte a Simada para impulsar o desenvolvemento do teu negocio. Únete agora.